Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Chegamos ao final da semana e ao Ecuador do mes, porque hoxe é venres, hoxe 15 de maio. Hoxe é un día máis para contarvos a actualidade de As Pontes dende aquí, dende a televisión de As Pontes, e para vos, para a xente de As Pontes. Así que arrancamos, principiamos, primeira información deste espazo que pasa pola adxudicación de diferentes obras no entorno rural. Está publicado xa o listado dos alumnos e alumnas, nenos e nenas que o ano que ven poderán estar na Barosa, na Escola Infantil Municipal A Barosa. De calquera xeito, hai un prazo aínda para reclamacións. Este domingo celebramos 17 de maio o Día das Nosas Letras. En As Pontes temos tamén eventos para conmemoralo. Como a cada 17 de maio, Galicia e, por suposto, As Pontes vanse vestir de gala para celebrar a súa identidade e a súa lingua, damando unha nova edición do Día das Letras Galegas. Entidades como o Liceo Recreativo Artístico e a Banda Cultural Recreativa volverán ser as protagonistas tanto mañá como o domingo dun programa no que novamente a nosa cultura e o noso idioma terán, neste caso, o protagonismo que merecen. Así, para mañá, sobre o escenario do Auditorio Municipal A Lobi, teremos os conxuntos da Escola de Música da Banda, a Banda Xuvenil e a Banda Cultural Recreativa. Tres formacións que van a interpretar diferentes pezas, todas elas con orixe galega ou obra de compositores e compositoras da terra, e que van dende Pasodobres ata Muiñeiras. O concerto está programado para as 7 da tarde e, como sempre, a entrada será libre ata completar aforo. E tamén ás 7 o domingo, pero neste caso, o Liceo Recreativo Artístico vai celebrar o seu Festival das Letras Galegas. O cartel da xornada vai incluir unha conferencia sobre as lendas das Pontes, a cargo de Xosé María López Ferro, e as actuacións da Rondalla Vila das Pontes e a formación de Ferrol nas Ondas do Mar. A entrada tamén será totalmente gratuita. Onte foi xoves e onte, por tanto, tivemos cita na biblioteca coa promoción da lectura cos xoves na Biblio, centrado en mulleres galegas, mulleres escritoras. O colectivo Xurelo foi encargado de protagonizar as celebracións do Día das Letras Galegas na Biblioteca Municipal, damando o seu espectáculo Mulleres Galegas, a formación integrada por Quique Mauricio, Antón Qué, Marcelo Dobode e Alba Faro, ademais da ilustradora Tamara Solla, volvían subirse ao escenario da Casa do Peso cunha nova proposta, na que nesta ocasión se puxo en valor a figura de Begoña Camaño, homenaxeada nestas letras de 2026. A sesión serviu para chegar aos máis pequenos o papel fundamental que desenvolveu para a lingua a escritora e xornalista viguesa, damando un conto que de xeito ameno participativo percorreu toda a súa biografía baixo o título As letras de Begoña Camaño. Unha actividade que contou con 3 partes nas que se foron alternando a narración da biografía de Camaño, acompañada dunha ilustración, dun debuxo e de distintas interpretacións musicais.
Para rematar, tocaba que o público tamén se sumase esta homenaxe, papel e lápiz en man, os propios asistentes puideron realizar a súa propia caricatura da autora. E xa a vindeira semana, Xoves na Biblio contará coa visita do colectivo Barriga Verde. Tamén será da man dun espectáculo de contacontos titulado Xela e o dragón para nenos e nenas de 3 anos en diante, e que, como sempre, terá Casa do Peso como escenario dende as 6 da tarde. Repasamos tamén novas ofertas de actividades dende Coempo. Seguen na súa liña dinamizadora. A Asociación de Empresarios e Comerciantes Coempo vai celebrar a semana que ven 2 novas actividades dirixidas a impulsar o comercio local e a nosa hostalería. Así, tanto o venres como o sábado e domingo da vindeira semana, poderemos desfrutar da primeira edición do Mercado de Primavera e ao mesmo tempo do regreso da Festa da Tortilla. A primeira das citas vai se desenvolver na carpa habilitada no patio do Colexio de Santa María os días 23, de 10:30 a 2:30 de 4:30 a 8:30 e o domingo 24, de 10:30 a 2 e de 4 a 7. E vai contar con 15 postos de establecementos comerciais da localidade que porán a venda roupa, calzado, complementos, libros ou artigos de decoración a prezos do máis atractivos. Un mercado de oportunidades que virá acompañado de actividades para os máis pequenos cunha ludoteca que quedará ubicada nos xardíns municipais, tamén os 2 mesmos días do mercado para desfrute dos pequenos e das pequenas. Ademais, para repoñer forzas das nosas compras, o venres e o sábado da vindeira semana tamén teremos o regreso da Festa da Tortilla, un acontecemento no que van participar unha dúcia de bares e que repartirán nestes 2 días petiscos de tortilla tanto tradicional como de receita propia e que por riba poden vir con premio. As tapas serán gratuitas con cada consumición e repartiránse o venres en horario de 7:30 a 11 da noite e o sábado de 12 a 3 e de 7:30 a 11. A Semade tamén hai locais que ofrecerán estes días, damando o seu servizo de cociña, tortillas completas especiais. Con respecto aos agasallos, estes serán aportados polos propios establecementos, os patrocinadores, Coempo e o Concello, aínda que tamén haberá un premio especial mediante a aplicación móvil de Coempo e que vai consistir nun curso de iniciación de Carcross. Nestes últimos días xa anunciábamos algunhas festas, hoxe falamos dunha das máis agardadas. A festa foi das últimas en chegar e agora mesmo con moitísimos segmentos, sen dúbida. Volveremos comprobalo a mediados de xuño en A Cuíña os Chaos. Coa chegada do bo tempo temos tamén xa interesantes citas con festas de barrio e parroquias e que nos van permitir botar uns cantos bailes. Unha das convocatorias que malea tan só levar 3 anos en marcha xa pasa por ser das máis multitudinarias e a dos barros da Cuíña e os Chaos, e que xa ten data os días 19, 20 e 21 do mes que ven. A pista deportiva dos Chaos volverá a servir de escenario para 3 días de celebración que arrincarán a noite do 19 de xuño, cunha cea a base de liscos e chourizos dende as 8:30 da tarde e a primeira das verbenas con Tania Beiras e los Cumbia Pop e a Orquestra Origen. Xa para o sábado, ás 12 teremos o son das gaitas e tambores de Canabella e dende a 1:30 sesión vermú co dúo Marecullá. E pola noite gran verbena con Panamá e unha desas orquestras que xa ten a Cuíña como parada obrigatoria cada xira, a Cinema. A programación deste ano pechará o domingo 21 con sesión vermú dende a 1:30 con DJ Eventec e un xantar que botará a andar ás 3 da tarde no propio campo da festa, composto por ensaladilla, churrasco, sobremesa, café e bebidas cun prezo de 36 euros para adultos, 16 para menores de entre 7 e 11 anos e de balde para os nenos e nenas de menos de 6 anos. O seu remate, dende as 6, haberá unha nova oportunidade de marcarse un agarrao coa música de Ventec. A Asociación A Xanela volve a organizar unha andaina e unha carreira solidarias con seguimento moi importante, sobre todo esa andaina, pola participación e polo que implica participar nela. Temos xa data e temos inscripcións abertas. Xa temos data para a cuarta edición da Carreira Solidaria As Pontes Contigo, impulsada pola Asociación de Discapacitados Activos A Xanela, e que este ano a cita vaise trasladar o 12 de xullo. O percorrido desta edición vaise incluir no circuito oficial de carreiras da Federación Galega de Atletismo e vai ser un trazado circular con a distancia total de 1,8 km e que arrincará da Rúa 8 de Marzo. Con respecto ás distancias, segunda categoría, haberá un tramo concreto dende os 150 metros dos biberóns aos 5,4 km da proba absoluta. Con respecto á andaina, tan só se vai realizar unha volta ao circuito principal. A saída da primeira carreira, a dos máis pequenos, será ás 10 e o resto de categorías iránse sucedendo consecutivamente. En canto á carreira absoluta, está previsto que se dé a saída sobre as 11 menos cuarto e posteriormente arrincará a andaina popular. Con respecto aos premios, as crianzas levarán un agasallo conmemorativo e tamén se van realizar distintos sorteos entre os participantes. As semate as 200 primeiras inscripcións contarán cunha camisola conmemorativa que se deberá recoller no propio local da Xanela.
A inscripción xa está activa na web Carreiras Galegas ata o día 10 de xullo e tamén se vai poder realizar presencialmente o mesmo día da proba ata 15 minutos de antes do seu inicio ou ben na sede da Asociación da Xanela ata as 3 da tarde do 10 de xullo. O prezo por participante é de 8 euros para a carreira absoluta, 5 para a solidaria e 3 para as categorías escolares, na mentres que os biberóns menores de 5 anos poderán participar gratuitamente. O igual que en anos anteriores, tamén se vai habilitar un dorsal solidario para aquelas persoas que desexen colaborar coa causa, pero que non poidan participar en ninguna das probas. Comezamos a anunciar tamén campus de verán. O primeiro que anunciamos é o de ciclismo. Está xa en marcha coa apertura da inscripción. O Clube Ciclista As Pontes vai reeditar o vindeiro mes de xullo os seus campus de ciclismo para que os máis pequenos da casa aproveiten eses días de descanso escolar perfeccionando a súa técnica sobre as dúas rodas. Así, novamente, están a organizar unha nova edición dos seus campamentos ciclistas e que se desenvolverán en dúas quendas, do 6 ao 10 de xullo e do 13 ao 17 tamén de xullo, entre as 9:30 e as 2 da tarde, e cunha programación na que se farán roitas de todos os niveis, xogos, circuitos e actividades do máis variopintas, coa colabora dos monitores e monidoras do Clube Pontes e tamén do Espazo Infantil Picariños. Este campus ciclista está dirixido a menores de entre 6 e 12 anos que saiban montar en bicicletas en rodas de apoio e as prazas son limitadas. As inscripcións pódense xa tramitar telefonando ao 623 269614, onde tamén é posible resolver calquer tipo de dúbida sobre esta actividade. E como é venres, toca unha ampla xenda deportiva para a fin de semana. Damos conta dela. O primeiro equipo do Clube Deportivo As Pontes e os veteráns despiden esta fin de semana a competición de Liga sen nada xa que xogarse. O primeiro equipo dirá adeus a primeira nante, neste caso, o Meicende, subcampión do grupo, mañá ás 7 da tarde. Pola contra, os veteráns visitan mañá ás 4 o Pechacancelas, o Cambre, e as rapazas xogan o domingo ás 12:30 no Poboado ante o Laracha. A xenda tamén de mañá complétase co Xuvenila Ánimas ás 4:30, tamén no Poboado, a visita dos B ao Numancia de Ares, tamén mañá ás 6, e os dous partidos dos cadetes, os A ás 10:30 no campo do Rápido de Neda e os B ás 12:15 no Poboado ante o Narón. Pola súa parte, os infantís reciben mañá o Clube de Campo ás 11:15 e ás 5 as rapazas xogan ante o Sárdoma. En Alevín de fútbol 11, mañá dispútase, neste caso ás 11:15, o choque entre As Pontes e o Victoria da Coruña. En fútbol sala, o protagonista destes 2 días será o fútbol sala feminino, coa disputa do 5º torneo organizado polo clube local Lago Esport, no que se darán cita máis de 200 xogadoras do Lago Esport, o Castro, o Burela, o 5 Coruña, o Vilalba, o Parrulo, o Distrito Ventorrillo, o Coles e o Alameda Xarío. As categorías son alevín, infantil e cadete, e os partidos van ser ininterrompidos, arrincarán ás 9 da mañá e a final infantil está programada para as 6, a cadete para 7:15 e a alevín para 7:20. Todas no pabellón da Fraga. A semade tamén temos competición para os cadetes o domingo ás 8:15 ante Unidade de Fene e o conxunto sénior masculino xoga mañá na casa con Narón ás 8:30, tamén no Municipal da Fraga. Tamén o domingo cita importante para o equipo cadete feminino, cuartos da Copa en Narón contra o Fervenza. O outro equipo de fútbol sala da Vila, o Esteo, ten unha visita tan difícil como importante para o filial. Xogan en Narón co Estrella o domingo ás 5. Os cadetes visitan mañá a Unidade de Fene ás 10, os infantís reciben o Saraiva mañá ás 7 e os alevins B xogan mañá ás 10:30 na casa do Parrulo B. Outra interesante cita para mañá témola co primeiro torneo de hockey a patins de veteráns que organiza o Hockey Club As Pontes. Ás 12:15 da mañá comezan os partidos que van enfrontar os coruñeses do Dominicos cos asturianos do Telecable e tamén os locais. Os dous partidos da Liga vanse disputar neste caso na categoría Levín ás 10:30 contra o Liceo e en Benxamíns xa pola tarde co Raxoi. Durante todo o día haberá servizo de comida e bebida e pecharase a tarde despois das 6 coa entrega de trofeos. Rematamos con baloncesto porque en Minibásquet o equipo local recibía esta tarde o Básquet Cedeira e mañá ás 10 na Gándara vai xogar o Minibásquet ante o Narón. O infantil mixto xoga o domingo ás 10 en Montecaxado con Narón e mañá tamén en Montecaxado ás 10 teremos o encontro entre o equipo infantil feminino e o BBCA. En categoría cadete, esta tarde xogaba As Pontes ante o BBCA en Ferrol e mañá repiten, neste caso, en Esteiro ante o Baxi nun encontro que está programado para as 10. Ata aquí o informativo de hoxe, ata aquí o informativo deste venres 15 de maio. Por tanto, tamén ata aquí os informativos desta semana. Pase unha boa fin de semana, disfrute tamén dese Día das Nosas Letras, cuidemos da nosa lingua e quedamos para o vindeiro luns aquí, nos servizos informativos da Televisión Municipal de As Pontes. Boa fin de semana, boa noite e bo descanso.